minutos de telexornal e veredes o preocupados e nerviosos que están co noso avance. E sabedes que? Tamén en estalo, porque imos a por todas e somos imparables. Imos a por todas porque este país non se pode permitir o presidente máis incompetente e desleal da historia, é decir. E esa incompetencia sae moi cara aos galegos e as galegas. Están apagando a costa da súa saúde porque están deteriorando a sanidade pública a base de incompetencia e por ideoloxía. Mirade se non o Grupo Quirón, parasitando da Xunta de Galiza con ese concerto de Covisa que, que casualidade, é o máis caro de todo o Estado. Están xogando coa saúde da xente, pero non lle lo imos permitir. Imos seguir defendendo a sanidade pública sempre.